pecha o ano 2015 con 23.110 persoas desempregadas menos que hai un ano, o que representa un descenso dun 9,17% e supón un descenso de 1,2 puntos por riba de España. Levamos xa máis de dos anos consecutivos de descenso do paro resistado en termos interanuais. Queda moito por facer para seguir creando emprego en Galicia. Si ven estes datos, confirman que existe unha mellora progresiva do comportamento do mercado de traballo e sitúan a Galicia en niveis de paro inferiores aos de dezembro de 2010.